Boas tardes, estamos en Salceda de Caselas na sexta edición da Festa 1314. Estamos aquí con Delmiro, presidente da Asociación Cultural 1314, organizadora deste festival, unha das asociacións membros da Federación Galega de Festivais, e imos inaugurar a temporada galega de festivais. Por favor, Delmiro, procede. Procedo a inaugurar a festa, a nosa e a de todos, Queda inaugurada a temporada de Festiverás. Semana imos até Salceda de Caselas, a sexta edición da Festa 1314. Falamos cos organizadores da festa, con Roi Maceda de Quempallou e co Caimán do Río Tera, que volven 20 anos despois. Tamén entrevistamos a Tuna Rastafari en Cangas. A banda do Morrazo presenta novos temas. Boas tardes, rapaces, estamos aquí en Salceda de Caselas. Estamos na Festa 1314, como vedes fai un diaxo da hostia, unha solaina que nos desa choscos. E bueno, estamos aquí con Fran, un dos organizadores, e imos a... Bueno, que nos conte un pouco a ver como foi a festa que empezou onte coa xira taberneira. Ola, primeiro darvos as gracias por vir a entrevistarnos e darnos un pouco de publicidade. A xira pois empezou tranquila nos bares, facía tamén moito sol, entón os primeiros bares igual non hubo moita xente, pero logo a medida que avanzaba a xira acabamos no último bar pois bailando todos como a locos, por Dios. Hasta que rematou todo xirado ao final. Todo xirado. Bueno, como podedes escoitar, está aí de fondo sonando Quempallou, que xunto co Caimán do Río Tea, que volta no seu 20 aniversario, e Terbutalina son os grupos desta noite. E preguntarlle a ver que expectativas teñen. Pois as expectativas son boas porque é o concerto do retorno do Caimán do Río Tea, entón para nós pois é un cartelazo. Quempallou un grupo sobradamente coñecido, Terbutalina, que é a nosa, digamos, parella virtual nas redes sociais, que a nosa asociación. Entón queríamos que volvera, xa estivo ano pasado, e vamos a ver se responde a xente. Creo que sí, que vai a xente porque fai bo día e apetece beber cerveza. Responderá. Bueno, comentarvos que este é o sexto ano do festival, e bueno, que nos comente como foi un poquinho as edicións anteriores e como serán as vindeiras. Pois sí, a ver, nós facemos esta festa, nacemos como asociación para intentar ofertar algo que non había en Salceda. Nós somos festivaleiros, nos gusta ir aos festivales do Morrazo, de un montón de lados. En Salceda non había ninguén que organizara isto, entón foi, pois mira, ou facemos nós ou non fai nadie. Realmente naceu así a asociación, fixemos a primeira festa presentación co Sonoro Masín, fai 6 anos, estivo aquí Compaño Ruido, daqui da Ría, o Leo, bueno, a tropa da tralla toda. O entrenado do panorama musical, hecho que hai. Bueno, para rematar, que se despidan os da casa, que para eso xogan aquí. Pois bueno, eu vou coller o micro. Pois primeiro outra vez gracias por publicitarnos, por vir ata aquí, a ver se pasades ben. Gracias a vos. Non sei se a cámara pode
ensinar un pouco o paisaxe, que vexades que esa gran quinta é do ex-presidente de Pescanova. Mira que bonita a quinta, o señor Sousa. Temos algo que ensinar en Salceda tamén. E bueno, un saúdo e moita festa. A por un saco de pillas y atopéime con un par de rapaciñas. Botei o saco e diseñanería, mañá va a ser unha mullerciña. A túa nai esperarase, pegarame cun algato. Seguíame batendo hasta romper o espiñazo. Morrerei, sen duda alguna, pero prometo che volver na túa procura. Vai as piñas, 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 vai as piñas. Farei o que sexa para volver da morte e facer o posible por vingar a túa sorte. Irei con a guadaña, seguirei co plan, matarei os teus pais e se fai falta o can. Vai as piñas, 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 vai as piñas. Vai as piñas. Seguimos aquí en Salceda de Caselas na festa 13-14. Temos connosco a Roi Maceda, un dos integrantes de Quen Pallou, que vai ser unha das bandas que estea esta noite facendo a festa. E a primeira pregunta para Roi é, bueno, que impresión tes aquí da 13-14? Que che parece o ambiente que se está montando? Pois moi ben, porque é o primeiro festival que facemos este ano e xa entre o mes de maio parece que se anima a xente a volver a salir aos festivais, a comezar a tempada, e este ano coa maravillosa Federación Galega de Festivais recén inaugurada, que esperemos que lle dé un pulo que fai máis falta que nunca, non? Para que os festivais sigan tendo presenza de público e podamos seguir tocando as bandas, cada vez con menos axuda das administracións, pero con máis axuda da xente e dos espectadores. Claro, porque, bueno, os festivais están montando, os festivais, varios festivais galegos montaron a Federación Galega de Festivais dende a autoxestión, intentando pois seguir que todo isto continúe. Estamos aquí en maio, pero temos un día moi bo. Nada, Quen Pallou vai ser o encargado de abrir hoxe a noite. Vamos escoitar algunha novidade ou ides tocar máis ben Ovellas Novas, non? E o repertorio do ano pasado, ou ia haber algunha sorpresa que non se pode desvelar porque xa metemos agora? Creo que igual hai unha sorpresiña se nos atrevemos a tocar un tema novo, pero seguimos basicamente co repertorio de Vellas Novas e cos éxitos claros de outros discos que temos sacado. Xa é o cuarto disco Vellas Novas, nós seguimos funcionando, traballando, que pasa que este ano pasado foi agotador de presentacións
hasta que pase este verán non nos poñeremos co novo traballo. Porque claro, que Empallou é unha banda que leva 4 discos, que levan moitos anos a tocando, son un dos grupos que máis datas normalmente fan no verán, dentro dos tradicionais, dentro dos que máis presentes están sempre en festivais ao longo do verán galego, e de feito este ano comezan aquí en 13-14 en Salceda, pero teñen máis datas pechadas. Contanos un pouco, Roi, que máis ides facer este ano, que se podes a dicir? Pois temos algunha cousiña importante, vamos estar xa o mes que ven en Manzaneda, no Festival da Rebusca. Vamos por primeira vez, temos moitas ganas, sabemos que é un festival moi importante, que están traballando moitísimo e que levan xa bastantes anos facendo unha festa un pouco deslocalizada do verán tamén, que é unha cousa que a nos parece fantástica, non xuntar todo o traballo no mes de agosto, e temos de verdade moitas ganas de poder estar ali o 14 de xuño. E logo no verán, pois bueno, xa se presenta un pouquinho interesante porque vamos pechando algunhas cousiñas. Temos algún concerto en Portugal en agosto, temos confirmado a Festa da Fraga o 24 de xullo, e hai pouco nos confirmaron que estábamos seleccionados para o circuito de artistas en ruta, que son 4 concertos por todo o Estado español, exceptuando Galiza, que é a nosa propia zona, e temos que buscar locales, digamos, de música en pechado para facer no inverno, que sería de setembro a decembro. Programaremos unha pequeniña xira, e a verdade é que se nos presenta, bueno, pues con traballo, que falta fai, porque a cousa está moi complicada, pero sempre intentando buscarnos a vida, xa sexa en locais en pechado, en bares, en festivais de verán, evidentemente, que é o que máis traballo nos dá, pero fora desa tempada temos que intentar tocar para estar un pouquiño activos e estar en forma. Pois xa sabedes, festivaleiros e festivaleiras, hoxe na 13-14, que xa non ides poder vir, os que non estades aquí, van estar, o que Empallou vai estar na Rebusca en Manzaneda, vai estar na Festa da Fraga das Pontes, festivaleiros do mundo inteiro van sair a xirar polo Estado, van ir a Portugal, ou seja que este ano que non mira que Empallou é porque non quere. Muller miña, non bebas viño, muller miña, non bebas viño, que che mercaron os zocos, que che mercaron os zocos. Que lle dixo ela? Iso non, maridiño, non, mira que ben. Iso non, maridiño, non. Os pés tortos non queren os zocos. Veña, viño para os nosos corpos. Veña, viño. Muller miña, non bebas viño, muller miña, non bebas viño, que che mercaron as medias, que che mercaron as medias. Como é? Iso non, maridiño, non. Esas mulleres, iso non, maridiño, non. Perdente que non queren as medias, os pertanto non ten os focos. Viño, viño por nosos corpos. Veña! Muller miña, non bebas viño, muller miña, non bebas viño, que che mercan un refaixo, que che mercan un refaixo. Como é? Iso non, maridiño, non. Iso non, maridiño, non. O que vai ser non queren refaixo, pero non queren as medias, os pertanto non queren os focos. Viño, viño por nosos corpos. Muller miña, non bebas viño, muller miña, non bebas viño, que che mercaron xustillo. Iso non, maridiño, non. Cabrí, iso non, maridiño, non. Pero poquitiño non queren xustillo, e o que vai ser non queren refaixo, pero non queren as medias, os pertanto non queren os zocos. Veña, viño! Que che merca la camisa, arriba esas palmas. Iso non, maridiño, non. Iso non, maridiño, non. O barriga liso non quere camisa, o peitiño non quere xustillo, yo
baixo pé, non dejes tu que nos me Us vestando non quero do todo, veña, veña por nosos corpos Arriba Salceda! Ben, temos aquí connosco outros dos protagonistas da noite hoxe aquí en Salceda, porque ademais de estar Quen Pallou, de estar Terbutalina, de ser o regreso do Caimán do Riatea, para pechar a noite vai estar DJ Croqueta, que vai a poñer a música o remate para que a festa continue un poquinho máis depois dos grupos. Entón o primeiro que vamos a dicir é que nos conte, que nos desvele cal vai ser o estilo musical que vai poñer nos platos DJ Croqueta. Bueno, en fin, o estilo non vai ser un estilo único, vai ser así un pouco unha mezcla de música para bailar, en fin, un pouco de temas tradicionais tamén, así animados, algunha cousa de rumba, algunha sorpresa, xa sabes, como isto, non? Así, para que a xente o paso ben a tope. Vamos. Pero vai ser só música do país, tamén música de fora, tes variado? Un pouco de todo, sí, variado, según a xente máis ou menos vaya pois meténdose máis no rollo ou menos, non? Se lle gusta máis un tema, pois mételle máis deses. Non sei, como fai un DJ, tampouco sei moi ben, non teño moita experiencia todavía. Pois claro, aquí o tedes, non? Os DJs teñen que saber levar a xente, non? Continuar no baile. Ben, DJ Croqueta comeza a súa andaina como DJ Croqueta hoxe, porque antes non era o seu nome, hai unha evolución. Entón queremos que nos conte como foi evolucionando ata chegar a ser DJ Croqueta. Entón, por favor. Bueno, porque isto naceu así nun festival que empecé facendo croquetillas, que son as volteretas estas. Entón, pois quedou o rollo da croquetilla, despois pasou a croque, porque era máis gracioso, non? Que non, croquetilla, non, croque, non? Que queda así como máis. Pero despois os teus colegas pois dicen, non, pero é máis gracioso croqueta. E aí quedou. Pois como, xa sabe, non? A veces un non é dono do que pasa ao seu redor. O festival pois é o máis importante, se ten que ser croqueta, pois croqueta queda. Sí. Pois xa sabedes, para acabarse a festa, DJ Croqueta, festivaleiros do mundo tamén vos decimos que quen queira levar DJ Croqueta a tocar na súa festa, imagino que non ten ningún problema, non? DJ Croqueta móvese polo país inteiro a poñer a súa música onde faga falta. Bueno, a ver, quero dicir, tampouco sou un DJ profesional, non esperedes grandes cousas. Quero dicir, hai que estar, hai que velos, e che gusta ben, pero o caso é pasalo ben e facer moitas croquetas. Rompemos o xeo e ninguén vai poder patinar. Trabo cousa dun erro. Como é? Intento un medio e non máis. Baila 13 cantar. Eu mando por ti, ti mandas por mí. Contasme ganagos entre los menos salen. Eu mando por ti, ti mandas por mí. Contasme ganagos entre los menos salen. Peleas en bares e voan cristales. Cronistas sin trono que están de adorno en piscina das eras que teñen agua fea. Como é? E doutoras asesinas que se dan pastillas a pintores borrachos que fan autorretratos e non sai moi ben. E non sai moi ben. Eu mato por ti, ti mandas pa min. Contasme ganagos entre os menos xardín. Eu mato por ti, ti mandas pa min. Contasme ganagos entre os menos xardín. Gracias. Ben, seguimos aquí en Salceda na festa 13-14, estamos cun dos grupos que vai subir dentro de nada xa ao escenario. Son o Caimán do Riotea, quizáis o máis aglado hoxe polos siareiros que están aquí fora. É un grupo que, bueno, que leva tempo sin tocar, pararon de tocar, despois estuvieron tocando no Capitán Furilo. Entón a primeira pregunta obrigada, por que volve o Caimán do Riotea?
É unha boa pregunta da que non temos unha resposta moi clara, non? Quizás a resposta é a emoción que temos de volver a tocar xuntos temas de fai moitos anos e ver que hai interese, eso para nós sí que é unha auténtica sorpresa, non? Pois sí, o Caimán do Riotea que, bueno, no seu momento sacaron un primeiro disco no 95 feito na casa que contiña algúns dos temas que foron auténticos hits do Xabarín Club como o archicoñecido Estou na lavadora. Cambiou vos a vida estar na lavadora ou non? Contádenos. Sí, a verdad que sí, firmamos contratos millonarios, ligamos con mogollón de tías, drogas, alcohol, pero bueno, ahora eso xa pasou. Agora baixámonos a terra e vamos a facer algo, un recopilatorio da nosa historia e fundamentalmente vir a estes festivais que están de puta madre. Bueno, é unha volta só dunha data ou vai haber Caimán para máis adiante? Volverose ou vai haber máis? Non, pois o certo é que... Que tal? O certo é que, inda sin empezar a buscar, xa temos 3 ou 4 datas. É fantástico, porque non esperamos tampouco que sin nos buscar concertos, pois xa nos están saindo como este do 13-14, é fenómeno. Fenómeno. Aparte deso, que hai algunha data máis, que non sei se se podese decir se algunha data máis ou ainda está todo no aire. Podemos dar algunha primicia ou non? Está un pouco por cerrar, pero hai unha que nos fai especial ilusión, que é na nosa casa, cando imos estrenar o noso recopilatorio, e imos facer un festival, non sei se non estamos aquí todos os membros da organización, pero bueno, por adiantar, pois será por xullo. Vai ter como centro o Río Tea, vai un concepto moi local do noso de Pontareas. Pois sabedes, o Caimán do Riotea está hoxe aquí en Salceda, vai estar tamén en Pontareas. Contadenos un pouco ese recopilatorio, como vai ser, que temas vai traer, hai temas novos, só son temas antigos? Bueno, son cancións de antes, porque non hai cancións novas do Caimán. Nos o que fixemos foi escoitar todas as cancións que tiñamos editadas en maxis, editadas no disco, no Xabarín. Eleximos 16, incluso hai cancións que recopilamos de maquetas que estaban grabadas en cassette, que gravábamos nós naqueles tempos en que había cassette, e que gravábamos nós nun estudio municipal que había daquela en Pontareas. De aí, agora vamos a facer unha edición digital e unha edición física e presentar o disco nese festival que nos fai tamén unha especial ilusión, porque vamos a facer un paralelismo que é o Rock in Rio, que na mesma data será en Madrid. Nos vamos a facer o Rock in Rio Tea en Ponteareas. Son todos os temas de atrás, grabacións feitas atrás, unhas teñen 10 anos, outras 15. O que fixemos foi darlle pois unha textura un pouco uniforme a nivel de sonido, actualizado un pouquiño e facer unha edición para que este disponible para todo o mundo, porque realmente é moi difícil agora conseguir esas cancións que están prácticamente descatalogadas, non? Entonces, para nós xa é un ejercicio volver atrás, recoller o material e agora poñelo a disposición de todo o mundo, non? O que queira que acceda a nosa música. A presentación vai ser entón nese festival en Pontareas, non? Ides sacar a edición física tamén do traballo, o sea, vai haber CDs á venda, como vai ser? Sí, bueno, haberá CDs, non faremos moitos porque o soporte físico cada vez pois será menos, pero sí que faremos porque nos fai ilusión podelo tocar, podelo ter, repartilo entre a xente que veña aos concertos, facer un pouco así de, máis que nada de promoción, tampouco esperamos vender moitos discos, vale? Bueno, non sei se sabedes, pero a portada do primeiro traballo de Caimán do Riotea, feito na casa, parodiaba a portada do Born in the USA de Bruce Springsteen, non? Mirabas uns pantalóns vaqueiros, un cu, uns pantalóns vaqueiros coa bandeira galega. Hai algunha idea xa para a portada da compilación, non? Estamos traballando en iso. Dándolle voltas. Ainda non hai nada fijo. Estamos dándolle voltas. Hai varias ideas, bueno, estamos con un diseño gráfico, fotografías, bueno, mirando un pouco o que se vai a facer, buscando o máis atractivo. Para a xente que, bueno, que vai escoitar hoxe, o concerto que vai haber hoxe vai ser xa, digamos, un pouco centrándose nese traballo recopilatorio ou vai haber algunha outra novidade, sorpresa, no que se vai mirar hoxe aquí en directo en Salceda? Non, o que fixemos foi coller as cancións e intentar respetar a estrutura que tiña e darlle enerxía, que penso que con estes anos ganamos un pouco de enerxía,
e volver ao básico, que para nós é a diversión, pasalo ben nós e transmitir esa alegría aos demais, non? Se eso se consigue realmente, pois merece a pena todo o traballo, non? Feito. Bueno, pois aquí quedades con unha canción en directo do Caimán do Río Tea que van a estar xa subindo o escenario. Anos despois volvemos a estar na lavadora. Aquí quedades co Caimán do Río Tea. Tempo que estou metido aquí en dentro, xa estás farto porque non podo sair. Hai moito tempo que estou aquí metido en dentro, xa estás farto porque estou moi aburrido. Estou na lavadora, estou na lavadora. Estou na lavadora, estou na lavadora. Sacaime pronto daqui. A miña nai tamén foron chamar para que viniera con un sacho para poderme sacar. E o meu pai tamén foron avisar para que viniera con escopeta para poderme sacar. Estou na lavadora, estou na lavadora. Estou na lavadora, estou na lavadora. Sacaime pronto daqui. Non podo sair, por favor, ven a coder. Estou aquí, non podo escapar, por favor, virme a salvar. Teño medo de afogar, xa empezou a centrifugar. Que vai ser de mí? Sacaime pronto de aquí. Estou na lavadora, estou na lavadora. Estou na lavadora, estou na lavadora. Sacaime pronto da. Estou na lavadora, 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 estou na lavadora. Sacaime pronto daqui. Vamos! Estou na lavadora, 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 estou na lavadora. Sacaime pronto daqui. Sacaime daqui. Estes foron o Caimán do Río Tea 20 anos despois de comezar, tocando Estou na lavadora, tocando Ben Bailar, tocando Manolo Pescadilla. Pero se non vos fixades, hoxe falta Leti aquí, non está connosco a nosa presentadora preferida. Onde andará? Onde estás, Leti? Boas, estamos aquí coa Tuna Rastafari, vamos facerlle unhas preguntiñas a ver que nos contan. Por exemplo, despois deste parón de 2 anos, cal foi a razón para que volvades ao escenario? Pois en principio que nunca se parou, que nunca deixou de existir a Tuna, simplemente que dixemos, bueno, pues vamos a tomarnos un tiempo, neste caso dixeron eles, porque son desta última novas entradas que hai, e simplemente nos apetecía, a xente pedía mogollón os temas, nos sentíamos unha necesidade de volver a tocar e con ganas de volver a ensayar, sobre todo de volver a ensayar, que levamos moito tempo ensayando, o sea, canto levamos? 5 meses ensayando? Moi duramente, e sobre todo, bueno, por eso, porque nos apetecía e porque tiñamos ganas de facer as cousas outra vez e pasalo ben, simplemente. Xa que comentas que hai nova formación, queredes nos presentar aos novos componentes, os antigos? Sí, mira, por exemplo, está Gabi, aquí o guitarrista, despois temos o irmán del niño, Robert, un novo trompetista, 2x1, Anxo, que, bueno, volve a repetir coa Tuna, xa estuvera na primeira etapa, estuvera con nós, pero despois deixara e agora volvemos a chamar por el, que é o que está tirando do carro con nós agora nestes momentos, a verdade, o arreglista da Tuna. Esta nova formación trae tamén cambios musicales no estilo da Tuna ou
eu creo que cambios musicales no, o único que estamos é según o que eu entendo e o que falábamos nos ensaios, é decir, non vamos a cambiar nada porque a tuna é o que é. O único que vamos a facelo para que sone mellor, para intentar darlle un punto máis de color e un punto máis vistoso e nada máis, pero a tuna sigue sendo o que era, aínda que bueno, pues nós tamén necesitábamos conocernos un pouco máis para tocar mellor, e tocando mellor a xente disfruta máis, simplemente tan fácil como eso, pero a tuna seguirá sendo a tuna. Por exemplo, aquí na comarca do Morrazo sí que sempre atraichedes moita xente. Esperades que siga igual isto? Esperemos que sí, ¿no? A ver, diso se trata un pouco, ¿no? Non cambiar tampouco que o estilo da tuna, que son os narcocorridos e rancheras, etcétera, cun pouco máis de mellora musical, lógicamente, por iso volvemos, para facelo mellor e por suposto, pois cumplir co noso público de toda a vida. Tedes previsto sacar un novo disco, aparte do tema que presentades? Ou... Por agora, bueno, do disco temos cancións de sobra novas para editar un disco novo, pero estámoslo tomando moi relaxado, o sea, queremos voltar a tocar, ensaiar, tocar, facelo ben, a nosa maneira, disfrutando de facelo, intentando voltar ás raíces, ¿no? Disfrutar en riba do escenario, así é como a xente o pasa mellor, ¿no? Creo eu, vamos. O do disco se iremos grabando, estamos grabando pouco a pouco e iremos presentando, non sabemos. A verdade, o que queremos é tocar nestes sitios. Sabemos que xa tedes por aí unha data de presentación do tema ou da nova tuna ou como que irades chamar. Informádenos da data ou... Hoxe, por exemplo, presentamos no Guerrilla unha grabación que fixemos dun tema novo, La Reina de Saba. Non é porque o fixéramos nós, pero eu creo que está de puta madre. Presentámoslo ás 11:30, despois tamén con vos, a ver se a xente se o acolle ben e se lle gusta. Presentar o novo traballo, eu creo que para que a xente mire que non estamos parados, que nunca nos paramos, solo nos tomamos un descansiño, non? Para pasalo millor, relaxarse, non era demasiado tempo fora da casa, demasiados concertos, entón agora voltamos para pasalo ben. Porque como facedes o de compaxinar a vosa vida musical coa vida familiar? Bueno, pois a veces é complicado porque realmente pois a familia ben sabe allos que require tempo cando tes fillos e bueno, é un sacrificio para todos, non? Un sacrificio deles, un sacrificio noso, pero bueno, realmente estamos facendo o que nos gusta. Penso que ao final todo ten premio, non? O sea, si realmente faz o que te gusta e o faz con ganas e tal, a familia, todo iso, pois o leva tamén. O sea, de unha forma é un premio para nós e para eles, pois mira, é un sacrificio, pero bueno, pero como nos coñecen, saben como máis ou menos como funcionamos, o levan perfectamente, non hai problema. Que me comentades da data que tedes po 22 de xunio? Nada. Nin o sitio, nin nada. Claro, no, hai Facebook, Twitter, pues, que estén atentos, e lles gustou a Reina de Saba, que esperen que o mellor nun mes sacamos outro tema e iremos facendo as cosas así. Eu creo que esta historia de sacar disco, no. Estamos ensayando. Pero dicía, por non tedes un concerto ou algo. Hai Facebook. Bueno, entón xa non vos pregunto se tedes datas pechadas nin nada, non? No, bueno. que nos sigan, que nos encanta. Bueno, pues... Followers, si me gusta, si eso, me encanta todo eso. Bueno, pois nada, se queredes saber das datas, tedes que estar ao loro. Ata aquí a entrevista. Chao. Yo ya llevo bastante perdido. Además de la vida, el orgullo, cuando dices que soy a tu mundo y me abrazas nada más acostarte, pero esa es la cara a morir.
ata aquí a festa 13-14 deste ano. Están soando Terbutalina no escenario, ainda queda DJ Croqueta, xa vai máis frío que está co cazador a posta. Mirámonos a semana que ven. Bueno, Está soando Terbutalina, ainda queda DJ Croqueta. Estamos na festa 13-14. Seguimos de festa, xa vai máis frío. Mirámonos a semana que ven. Deixa marcados os dentes. Somos os berros de estrume que danan o corpo e a mente. Temos un deserto no peito que ás veces muda en xardín.